Quero agradecer, por suposto, os medios de comunicación a este convite para dar a coñecer todo o que estamos a facer e o que será o futuro de Vigo en materia de vivenda, pero sobre todo aos proxectistas que vos podechedes acercar ata aquí a pesar do pouco tempo con que os avisamos, porque realmente estes proxectistas forman parte tamén de todo este proxecto do futuro de Vigo e do futuro de Galicia en materia de vivenda. Estes proxectistas forman parte deste proxecto e por iso, gracias por estar hoxe aquí. Fai unha década xa, no ano 2015, porque o tempo pasa moi rápido, a primeira vez que pisei Navia. Daquela vez o facía como xefa de área provincial do Instituto Galego de Vivenda e Solo. Heriberto era o director xeral do Instituto Galego de Vivenda e Solo. Hai que ver como transformouse aquelo. É certo que foi unha década na que fixemos moitas cousas. Fixemos unha oferta pública de adquisición, de compra, fixemos unha oferta pública de permuta, fixemos un procedimento de expropiación, empezamos toda esta tramitación e nos demos conta que realmente o tempo é demasiado longo para a necesidade que apremia hoxe en día e por iso fixemos importantes modificacións normativas neste ano e medio que levamos de legislatura e por iso fixemos esos proxectos de interese autonómico de carácter residencial que evitan todo ese proceso previo de aprobación dun plan parcial, de tramitación urbanística que alonga en excesivo a tramitación, a burocracia que é para a necesidade urxente que temos de solo, e máis polo miúdo dirá despois ou comunicará despois Heriberto. Aquí en Vigo temos varios ámbitos, temos Navia, no que é construción de vivenda de promoción pública por parte da Xunta de Galicia. Ali se construirán 1.600 vivendas protegidas e agora mesmo temos en distintas fases de tramitación máis de 900 desas 1.600 vivendas de promoción pública. Quero destacar que este mércores 15 de outubro faremos un ano e 6 meses de conselleira. Nese reto que temos moitos retos, pero un é duplicar o parque público de vivenda, chegar ás 4.000 novas vivendas de promoción pública, pois ben, temos xa máis de 3.000 en marcha desas 4.000, polo tanto o 75% o cal dá conta de que estamos facendo o correcto, porque sabedes que os procesos de construcción sempre son longo. Temos, desas 3.000 que temos en marcha, temos 825 xa iniciada a súa construcción, moitas delas avanzadas, moitas delas as entregaremos xa no vindeiro ano 26, por exemplo, Pontevedra ou en Santiago, e temos un investimento licitado xa de máis de 200 millóns de euros dos 541 que temos comprometidos de aquí ata o 2028. Vigo é a nosa grande aposta, porque Vigo hoxe hai xa 7.100 inscritos no rexistro de demandante. Vigo é a cidade onde máis demanda de vivenda protexida hai, e por iso Vigo é a cidade onde máis estamos a traballar nesta consellería e onde máis imos invertir para crear máis vivenda pública. E por iso quixemos vir hoy a Vigo, para recalcar e recordar a aposta que a Xunta de Galicia está a facer por Vigo, e nada mellor que dar un paseo polo futuro de Navia.